Que tal, como están, benvidos. Comezamos o repaso informativo desta xornada na comisaría de policía, pero non por mor de ningún suceso, e que esta mañá celebrouse un pequeno acto para presentar o novo comisario da Policía Nacional en Santiago, Félix García. Na cita non faltou o director xeral do Corpo, Ignacio Cosidó, que falou de Compostela como unha cidade moi especial e moi importante. Tamén dixo moi segura. Non é o máis habitual, segundo as súas propias palabras, pero Ignacio Cosidó, director xeral da Policía Nacional, quixo hoxe desprazarse a Santiago para asistir á presentación do novo comisario na nosa cidade. Este é Félix García, dende hoxe o máximo responsable deste corpo policial en Compostela. Para el tivo palabras de recoñecemento Cosidó, que ademais xustificou a súa presenza pola importancia dixo que ten Santiago como capital de Galicia, como centro de recepción de peregrinos e sede de institucións. Santiago de Compostela é unha cidade especialmente importante desde o punto de vista da seguridade para a Policía Nacional. Aquí tenemos unha magnífica plantilla de máis de 200 policías nacionales, pero bueno, la especial afluencia que además este verano estamos teniendo de peregrinos con motivo también del Año Santo está haciendo que haya dispositivos especiales, que haya refuerzos por parte de la Policía Nacional para garantizar plenamente la seguridad de todos los que nos visitan y por supuesto de todos los ciudadanos de Santiago de Compostela. Neste sentido, Cosidó destacou os baixos índices de delincuencia en Santiago, cualificándoa como unha cidade moi segura. De feito, o novo comisario tamén fixo fincapé nesa seguridade. En canto a ameazas terroristas, Félix García aclarou que non hai por que alarmarse, pero que a Policía Nacional si fai un traballo de prevención. De momento non tenemos ningún conocimiento, pero é unha cosa que nunca podemos descartar. En terrorismo e en delincuencia organizada nunca se pode descartar nada. Tenemos que estar prevenidos, la Jefatura Superior está haciendo un gran esfuerzo, tenemos control en los aeropuertos, tenemos control en la estación donde hai gente, y no tenemos de momento ninguna información que nos avale o nos dé una pista sobre ese tema. Hay que prevenirlo, por eso estamos tomando todas las medidas de prevención necesarias. O novo comisario de Santiago e Leones ten 61 anos e nos últimos tempos asumiu a xefatura da Brigada Provincial de Seguridade Cidadá da Coruña. Ademais, este mesmo verán tomou o mando da Coordinación Rexional do Dispositivo de Prevención de Incendios Forestais. No seu acto de presentación tamén contou coa asistencia do delegado do Goberno en Galicia, Santiago Villanueva, e do alcalde compostelán. Xa no Concello, na Xunta de Goberno desta mañá, deuse conta das distintas subvencións que quedaron pechadas con diversos clubs deportivos da cidade. Ademais, noutra orde de cousas, tamén se lle deu luz verde ao programa de actividades regulares para os centros socioculturais. Por certo, que o alcalde di que isto ven confirmar o normal funcionamento destes centros, a pesar de que existen problemas coa súa xestión. A Xunta de Goberno, celebrada esta mañá, aprobou a programación de actividades regulares na rede de centros socioculturais de Santiago, que ten un investimento de 30.000 euros. Tamén quedaron fixados os prezos públicos para participar nas propostas. Nunha semana na que a oposición criticou que a empresa que xestiona os centros está nunha situación alegal sen contrato dende marzo, para o alcalde isto ven amosar a normalidade no funcionamento do servizo. Cuestiones que provocaron sentencias judiciais, decisións ilegais de traballadores para o Concello por cantidades moi elevadas de centos de miles de euros, en situacións que levaron incluso a presentación de escritos diante de Fiscalía na época do Partido Popular, e, polo tanto, a nova licitación, o retraso que acumula, ten que ver bueno, pues, co complexa da mesma e ca búsqueda das maiores garantías para que este tipo de situacións non se den. Non? E eu, a maiores, o que indicaba é que a rede que ten o Concello de Santiago é unha rede magnífica de centros socioculturais e que esa tramitación non iba, de alguma maneira, entorpecer o feito de que se seguirsen planificando actividades nos centros socioculturais, porque, entre outras cousas, sabía que este expediente estaba en marcha. Ademais, na xuntanza, deuse conta das subvencións que están xa pechadas con varias entidades deportivas. El Correo Gallego recibe 12.000 euros para a organización da tradicional Carreira Pedestre Popular. O Santiago Futsal e o Obradoiro asignanselle 65.000 euros a cada un nun intento de igualar e equilibrar as axudas para os tres clubs máis representativos da cidade.
E abrimos capítulo de obras porque o alcalde tamén explicou hoxe que os traballos de reurbanización na rúa Montero Ríos non van a bo ritmo por mor dun problema coa fibra óptica de R. Por outra banda, Martiño Noriega tamén asegura que o Concello está en contacto co Ministerio con respecto ao proxecto de humanización da parte superior do túnel de Conxo, que xa está aberto. As obras de reurbanización da rúa Montero Ríos evolucionan a medio gas, así o denunciaba onte o PSOE, que pedía explicacións ao goberno. Unhas explicacións que chegaron hoxe da man do propio alcalde. Martiño Noriega sostén que o problema ven por unha instalación de fibra óptica da empresa R e asume que o Concello ten parte de responsabilidade na demora dos traballos. Hai unha parte do retraso imputable ao Concello, na medida en que as obras se iniciaron despois da época de Nadal. Non se quixeron iniciar no propio Nadal porque entendemos que é unha rúa comercial de Santiago e outra parte imputable a cuestións que non aparecían contempladas no proxecto e que teñen que ver con determinadas canalizacións e zonas de afectación de determinadas empresas, en este caso da empresa R, non? Que obriga a facer non só a concesionaria unha serie de actuacións, senón a propia empresa R de cara á zona de afectación. Outra das reivindicacións en materia de obras chégalle ao goberno dende o barrio de Conxo e que unha vez rematada a construcción do túnel, que xa está aberto ao tráfico, queda pendente humanizar a zona superior. Noriega asegura que xa recibiron un avance do proxecto que ten o Ministerio e que xa enviaron as súas observacións. Houve uns avances dos traballos como se comprometera o Ministerio que foron respostados dentro do Concello non estando de acordo con determinadas actuacións, non? A nos, máis alá de ser conscientes de que a actuación é unha actuación a maiores, cun coste de máis de 200.000 euros e que nos interesa, máis alá da fórmula que se busque, unha continuidade entre as dúas partes do barrio que están divididas por esa barreira arquitectónica, non? E, polo tanto, dende o propio departamento de Jorge Duarte, a semana pasada se ten comunicado ao Ministerio determinadas cuestións que entendíamos que non se estaban a cumprir. Mentres non chegan solucións, o barrio segue dividido por unha rotonda que xa trouxo moitos problemas. Hai uns días, un condutor afectado por unhas copas de máis acabou co seu coche en plena praza do Obradoiro. O suceso quedou nunha simple anécdota e ven engordar as moitas historias que adornan a nosa cidade. Por exemplo, hoxe preguntámonos que relación pode existir entre a catedral e a marihuana. Milleiros de historias corren de boca en boca pola bella Compostela e Santiago Losada sempre está disposto a contarlas a quen queira escoitalas entre a sorpresa e o divertimento. Historias que falan de tempos pasados ou de alcaldes con privilexios cando nos anos 80 se peonalizou a zona bella. E os problemas viñeron moitos, incluso dos propios concejales, porque só autorizaba o alcalde que entrara no ayuntamento, chegar ao ayuntamento no coche e salira do ayuntamento en coche. Os concellais tiñan que deixar os coches en San Francisco. Din que a Santiago solle falta o mar para ser perfecta, pero hai pouco máis dunha década unha rapaza decidiu facer do Obradoiro a súa praia. Unha chavala española, navarra concretamente, que chegou á plaza do Obradoiro como se fora pa playa, exactamente igual. Chegou co seu bolso, ca súa aquela, estende no medio e medio da plaza do Obradoiro, estende a súa toalla, a xente, bueno, pois máis ou menos o aire, hasta que empeza a espirse, o sea, empeza a desnudarse e se quedou en pelota picada, cos brazos cruzados, mirando pa a catedral, a xente paraba e miraba. E continuamos con xente con pouca roupa e que decide mular a Tarzán na mesma Porta Santa. Que tamén chega a Porta Santa, se desnuda completa, empeza a escalar a Porta Santa, donde tuveron que acudir os bomberos porque o tío non quería baixar. De feito, esta casa ten unha colección de fotografías daquel acontecimento. Nesta cidade somos únicos en moitas cousas, incluso na orientación da catedral a contracorrente do resto do mundo. Todas as catedrales cristianas do mundo
Tesa que a porta principal está orientada ao Mediterráneo, as de Europa, as de África, Oceanía e tal, porque no Mediterráneo é onde está Roma e Jerusalén. E de feito mira para aí, menos a de Santiago ou as vinculadas a Santiago de Compostela. Santiago está mirando a poniente, da Yucú a Roma. Pero é que Oviedo, León, Astorga, Mondoñedo, Lugo, Orense e Tui miran en forma de vieira a Santiago de Compostela. Moito se ten falado da orixe do Botafumeiro, e se o seu uso viñera dado pola presenza de cabalos na catedral. Na lonja, que é como lle chaman a lonja exterior do Pórtico da Gloria, onde está pousado despois da fachada, aí podía chegar a ver 100 cabalos. E foi a Rodrigo de Padrón, o bispo Rodrigo de Padrón, a quen se lle ocorreu aquelo, porque salía da sacristía, entraba ali, naqueles 250, 300 metros, que era o espacio que donde vola o Botafumeiro, que ocupaba o altar maior. Bueno, pois chegaba ali e encontrábase con o besebazo ali concentrado do excremento dos cabalos que estaban na porta. De todas las historias que nos conta Santiago Losada, esta vai ser a máis sorprendente. Poden imaginar un botafumeiro con efectos alucinóxenos. O botafumeiro, en principio, foi eso, un incensario. Pero sempre se utilizou o incienso, debido ao que o viña ben de Irán, era moi costosísimo, se lle mezclaba follas de romero verde, porque facían máis fume ao mesmo tempo que perfumaban. Cando había grandes peregrinacións e se sospechaba de que non había personalidades, usábanse tres produtos, pero distintos, por separado, non? Láudeno, belladona, marihuana, pero sempre mezclado con romero. Unha vez marihuana, outra belladona. Xa o dixo Cunqueiro, a Compostela achégase un como quen se achega a un milagre. En clave deportiva, o Obradoiro continúa coa súa ronda de presentacións oficiais das novas fichaxes. Hoxe podemos coñecer de preto a Rosco Allen, un ala pivot húngaro que procede de Estados Unidos e que chega a Santiago para iniciar unha etapa moi emocionante. Palabras do propio xogador. Ainda con certa timidez, Rosco Allen vai se adaptando á súa nova vida como xogador do Obradoiro. Esta mañá estivo na cafetería Alba, no Ensanche, para afrontar as preguntas dos xornalistas na súa presentación. O ala pivot húngaro, de 23 anos e procedente da Universidade Americana de Stanford, inicia unha nova etapa que considera moi emocionante. Being a rookie, I mean, it's exciting. It's kind of a new phase in my life. But I have a lot of other guys on the team who've been here before and I can rely on them for help. I'm looking forward to all the challenges of the season and practices have been going great. O xogador tamén confesou que antes de chegar ao club pediu referencias ao ex-obradoirista Tyler Hawks. O director xeral de entidade, José Luis Mateo, deixou claro que quedaron convencidos das gañas de Rosco Allen tras unha longa charla con él en Las Vegas. E deixamos ao deporte para ir con algunhas propostas a nivel cultural que, como sempre, lles recomendamos na nosa axenda. Momento para coñecer cales son as predicións do tempo para esta fin de semana, unha información que recollemos de Meteo Galicia.
Mañá en Galicia o ceo estará máis anubrado polo oeste, medrando nubes de evolución nas zonas altas de Ourense e Lugo. As temperaturas mínimas non experimentarán cambios, mentres que as máximas descenderán a gas na Mariña Luguesa. O vento soprará frouxo de componente oeste. O domingo agárdanse ceos máis anubrados pola mañá, diminuindo as nubes pola tarde. As temperaturas sufrirán un descenso entre lixeiro e moderado e os ventos soprarán frouxos de dirección variable. Para luns agárdanse bancos de néboa matinais en zonas do interior que darán paso a ceos pouco anubrados ou despexados en xeral. As temperaturas mínimas non terán cambios, mentres que as máximas experimentarán lixeiros ascensos, sobre todo nas rías baixas. Os ventos soprarán do nordés. Mañá sábado en Santiago agárdanse ceos anubrados pola mañá con apertura de claros pola tarde. As temperaturas oscilarán entre os 16 graos de mínima e os 26 de máxima e os ventos soprarán de dirección variable. No domingo teremos de novo ceos anubrados con algúns claros pola tarde. As temperaturas máximas descenderán e os ventos soprarán do norte febles. Pro luns agárdase unha xornada de ceos totalmente despexados. As temperaturas estarán entre os 12 e os 24 graus e os ventos soprarán do nordés febles. Ata aquí o noso repaso da xornada informativa en Santiago. Volveremos xa no luns con máis novas aquí en Correo Televisión. Graciñas por atendernos e que pasen boa fin de semana.